Hola, moi bo día. Presentamos hoxe a segunda edición da Coruña Son, que é un certame de creación de canción popular organizado polas Concellerías de Cultura e Mocidade do Concello da Coruña, en colaboración con a Diputación. Este certame ten por objetivo fomentar, impulsar, descubrir e tamén promocionar a novos autores e autoras da canción. Esa edición xa celebramos no ano pasado a primeira edición, desde logo con éxito que, bueno, despois podemos baixarnos un pouco de detalle que a nós mesmo nos sorprendeu na nosa páxina que se fixo para o certame, a corunason.eu. Tivo máis de 130.000 visitas, máis de 700 usuarios registrados e máis de 70 cancións. Casi 60 cancións. Ben, o certame está aberto desde xa, porque desde o día 17 de decembro temos xa na página web, xa se pode inscribir ata o día 31 de xaneiro. Hai que subir os vídeos ao MP3, as cancións orixinais, e toda aquela xente que se registre pode logo votar polas súas cancións favoritas. Serán 30 as cancións preseleccionadas, e logo o director técnico do certame, que volverá a ser neste 2009 tamén Santiago Serón, escollerá os 10 autores premiados. A idea é que haxa diferentes estilos para, bueno, un pouco para mostrar toda esa diversidade da canción en galego. E o fallo darás a coñecer o día 10 de febreiro. Os autores ou autoras seleccionados poderán participar nun obradoiro de 5 días de duración impartido por Santiago Serón e tamén outras figuras da canción popular. Aquelas persoas interesadas en participar neste obradoiro poderán facelo como ouvintes se non foron preseleccionados ou aquela xente que teña interese. E logo, desde as Concellerías de Cultura e de Mocidade, gravaremos un disco para esta segunda edición, igual que fixemos na primeira, un disco colectivo. Nesta primeira edición, aparte das 10 cancións gañadoras, ese disco leva 11 cancións, porque tamén Santiago Serón interpreta unha canción del que se versionou en galego. O obradoiro será impartido nos últimos días de febreiro. Acompáñanme hoxe aquí un pouco para explicar alguna outra cuestión deste proxecto a concelleira de Mocidade, Mitas Valencia, Tati Mancebo, que é verdadeiramente a impulsora deste certame, de todo o que significou e que queremos que siga tendo esa proxección nesta segunda edición a Coruña Son. Ben, bo día a todos e a todas. Nos simplemente desde a Concellería de Mocidade consideramos a importancia deste certame a Coruña Son, xa na súa segunda edición, dar a oportunidade, pensamos que é fundamental formarse, dar a conocer tamén novos creadores e creadoras, mellorar e ampliar a oferta musical en galego. Pensamos que tamén é unha das cuestións que en todos os diagnoses que se fan alrededor da lingua galega non sempre se fala da necesidade de ampliar en estilos, en formas, en número esa promoción e dar a coñecer que pode haber ocio galego e desde logo unha forma fundamental de ocio galego ten que ser a música. Pensamos que pode ser un fito histórico para a nosa cidade que moita xente moza empece ou se dé a coñecer na Coruña Son, tamén que se forme e que aprenda técnicas novas alrededor da música que quere compoñer ou que quere interpretar. Pois, desde a coordinación técnica entón do proxecto, eu quería comentarvos basicamente o mellor das mudanzas que houve con respecto ao ano pasado. Este ano o aparello que está detrás da web, que fai que funcione o sistema, pois inclúe que cada persoa que se registra pode ter cada persoa que se registra como grupo ou como autor pode ter un perfil de tipo Facebook ou MySpace, tipo rede social, onde ten un blog asociado automáticamente e pode crear os seus contactos, subir as súas noticias e aparte dos vídeos ou MP3
que concurse pode tamén subir todo outro material do grupo ou do autor que... Son grupos como estes ou calquera... No, de grupos o único requisito é que canten en galego, que sexan cancións orixinais, que estén libres de dereitos de compromisos con discográficas, non libres de dereitos de autor, sino que libres de compromisos discográficos e que sexan en galego. As bases xa se poden consultar, moi semellantes as do ano pasado, xa se poden consultar na página, igual que subir os vídeos ao MP3, a corunason.eu, e tamén aí poden xa baixar. Sí, o disco do ano pasado. Poden xa, porque fai uns días teníamos un pequeno problema, baixar xa o disco do ano pasado.